O Concello de Ribadumia convértese no abandeirado do emprendemento de Osalnés. O municipio xa é o primeiro concello emprendedor da comarca tras recibir a distinción concedida pola Xunta e a Federación Galega de Municipios e Provincias. O Concello de Ribadumia fora primeiro a hora de levar a cabo un polígono industrial no que se instalaron empresas moi importantes neste concello e a día de hoxe queremos tamén ser os primeiros en dar ese paso para seguir crecendo empresarialmente todo o Concello de Ribadumia. O proxecto ten como obxectivo incentivar a atracción de empresas e negocios no territorio a través de mecanismos como bonificacións fiscais ou a simplificación de trámites administrativos. Tamén Ribadumia terá preferencia no acceso a axudas da Xunta. A día de hoxe, para calquera empresario é moito máis fácil instalarse en Ribadumia, emprender en Ribadumia, porque para nós os empresarios teñen preferencia, de feito, preferencia, digamos, nos trámites administrativos e nas bonificacións fiscais, que comentei anteriormente, pero sobre todo teñen xa non solamente para o Concello de Ribadumia, senón que este convenio nos permite que a Xunta nos dé un certo privilexio á hora de concesión de subvencións e á hora de emprender, digamos, estas accións empresariais. A nivel provincial trátase do quinto concello que consegue este distintivo a través do programa Concellos Doing Business. Dende o municipio entenden este título como un novo pulo á aposta que xa comezaran co inicio do seu mandato. Este equipo de goberno sempre estivo moi comprometido co emprego, coa creación de empresas, co fomento e creación de empresas e, polo tanto, esta distinción, de alguma maneira, ven a corroborar, digamos, ese traballo que vimos facendo silencioso, pero que ao final, dá os seus resultados. Cambados e Vilanova son os outros concellos da comarca que están a dar os primeiros pasos para converterse en emprendedores.